Seguimos na revista Fin de Semana, prometíamos falarlles de manga xaponés e iso imos facer. Non cabe dúbida de que o manga é un xeito de expresión xaponés que se impón en todo o mundo, e en Galicia tamén. A artista pontevedresa Silvia Sancho acaba de conseguir unha bolsa do Ministerio de Cultura xaponés pro desenvolvemento dun proxecto de promoción da cultura galega a través do manga. Estivemos con ela. Acabo de gañar unha bolsa do Ministerio de Educación, Cultura, Deportes, Ciencia e Tecnoloxía de Xapón para levar a cabo un proxecto de investigación na Universidade Politécnica de Tokio no departamento de manga. O meu proxecto de investigación baséase en investigar as técnicas e os mecanismos propios do manga xaponés, que é o medio de comunicación de Xapón por antonomasia, e transmitir e reinterpretar as lendas e mitos de tradición oral galega, así como outros aspectos da cultura, da nosa historia e do noso patrimonio inmaterial, para dar a coñecer Galicia. A miña intención é traducir os elementos de tradición oral do imaginario colectivo galego a elementos gráficos para contribuir á creación dun código visual galego e o combinalo co código visual xaponés, achegar as dúas culturas de maneira visual. Digamos que o meu obxectivo sería actuar un pouco como embaixadora cultural de Galicia para dar a coñecer eso, non? Galicia, pois, internacionalmente, gracias á universalidade que supón contar historias con imaxes. Por que o manga? Porque eu creo que é o medio de comunicación, de narración e de expresión máis potente do século XXI, non? Nunha sociedade orientada á imaxe, creo que dominar os iconos e os símbolos pódenos achegar á creación dunha linguaxe entendida por todos. Gustaríame traballar cos nosos seres míticos, non? A mí chámame a atención como a xente, tanto fora de Galicia como dentro de Galicia, está máis habituada a coñecer a Spiderman e non coñecen as nosas mouras, por exemplo, non? Entón, a min gustaríame traballar un pouco cos nosos persoaxes míticos para dalos a coñecer. Ese sería un aspecto co que me gustaría traballar. Toda a sorte que lle desexamos a Silvia.